Miguel, que hai sensaciones outra vez en La Malata con outro equipo, pero bueno. Sí, a verdade é que contento de volver, non? Dá gusto ver os compañeiros e, bueno, ver os compañeiros do ano pasado, ver o equipo tan ben, a verdade é que é sempre agradable vir aquí a Malata e por eso, pois, moi contento, non? De velos a todos e de estar con eles. E con un golazo, de verdade. Sí, bueno, eso é anecdótico, non? A verdade é que, pois sí, tive a sorte de marcar e de que servise pois para empatar o partido e, bueno, contento por eso, pero sobre todo pois por conseguir darlle volta ao resultado e levantar o partido, non? Era un amistoso, primeira parte quizá un pouco mejor el Racing, sobre todo al final de la primera parte, segunda parte mejor el Lugo. Sí, sí, a ver, sobre todo estes partidos tamén sirven un pouco para probar cousas, non? Para que todos pois volvamos ao ritmo de competición despois das vacacións de Nadal. Bueno, é certo que na primeira parte, bueno, incluso unha parte da segunda tamén, pois o Racing puxo as cousas complicadas bueno, eu sobre todo, pois, como coñezo o equipo perfectamente do ano pasado, sei que é un equipo que compite moi ben, un equipo difícil de batir bueno, creo que se viu no campo que non lo puxo complicado, non? A pesar de eso conseguimos empatar o partido bueno, a verdade é que contentos por eso. Sería bonito ano que ven un Lugo Racing en segunda, non? Está claro, non? A verdade é que donde foches feliz e donde estiveches a gusto, pois sempre queres que as cousas lle vayan ben, non? Sobre todo cando teño tantos amigos dentro do vestiario, non? É certo que sería algo moi bonito de vivir.